Castelao chega a Pontevedra en 1916 para facerse cargo dunha praza de auxiliar de estatística. 2 anos despois comezará a traballar no Instituto de Pontevedra como profesor de debuxo. Era un home aficionado a dar longos paseos polas rúas dunha vila monumental que el como debuxante reproducía en múltiples ocasións. Aquí estamos pola rúa Sarmiento e á esquerda temos o que é o edificio orixinal do Museo de Pontevedra que el contribuiu a fundar. Na actualidade conta con 5 edificios máis dedicados tanto a exposicións de obras de arte como a restauración ou arquivos. Desde a porta do museo podemos admirar unha pequena e recollida praza, a da leña, así chamada porque ali se vendía leña que traían das aldeas para alimentar as cociñas da vila. Hoxe é un dos centros da animada vida social da vila. Un pouco máis abaixo temos a Praza da Verdura, que toma o seu nome do mercado de verduras e outros produtos do campo que traían homes e mulleres dos arredores de Pontevedra. Paseando por esas rúas encontraríase Castelao coa Praza dos Tornos, onde hai unha máis das múltiples fontes que fan bo o coñecido Pontevedra de Boa Vila, dá de beber a quen pasa. Xera un lugar coñecido daquela Praza de Méndez Núñez, hoxe presidida por outro literato galega de renome universal, don Ramón María del Valle Inclán, e a estatua máis fotografada por todos aqueles que se achegan a Pontevedra. Camiñando pola rúa San Sebastián, vais achegando á Igrexa da Peregrina, que aparece de súpeto entre as estreitas rúas da vila. Unha curiosa igrexa cuxa planta se asemella a unha cuncha de vieira. A gran praza da vila é a Ferrería, aínda que a burocracia administrativa converteu nun lugar con 5 nomes distintos. Ao fondo vemos o gran edificio que serviu de sede á facenda e a igrexa conventual de San Francisco co seu magnífico rosetón gótico. Ao pé da igrexa están as monumentais escaleiras onde tanto gustaba Castelao de sentar e facer os seus debuxos, moitos dos cales se conservan na actualidade no Museo de Pontevedra. Desde o edificio de Facenda podemos admirar unha vista da Praza da Ferrería no seu conxunto, destacando a Igrexa da Peregrina e os xardíns de Casto San Pedro. No medio destes xardíns temos unha máis das múltiples fontes que hai na vila de Pontevedra. Chegamos no noso paseo á Basílica de Santa María a Maior, unha mestura de estilos arquitectónicos onde destaca sobre todo o plateresco da súa fachada, obra de Cornielis de Holanda. Finalizamos o roteiro Castelao na vila diante das ruínas góticas da igrexa de Santo Domingo. Ao seu carón está o edificio do Instituto de Pontevedra, onde Castelao impartiu as súas clases de dibuixo durante moitos anos. Xa fora da vila, temos algúns dos lugares polos que paseaba Castelao: Tomeza, Marcón, Bora, Salcedo ou Monteporreiro. No alto do barrio, desde o está o mirador na actualidade, hai unha magnífica vista da vila. Preto dali tamén está o conxunto conventual de Lérez, outro dos sitios que lle gustaba percorrer a Castelao pola tranquilidade da que se podía disfrutar. Non queremos rematar este paseo sen volver a unha vila que conxuga perfectamente o monumental co moderno. Aquí temos a Ponte das Correntes, moderna obra de enxeñería que cruza o Lérez. Ou tamén o Pazo de Cultura e exposicións cos seus volumes xeométricos. Castelao era un avanzado e gustaría, como nós, destas obras perfectamente integradas no entorno de Pontevedra.